También vedes que estas instancias están firmadas de maneira colectiva, algo que non era moi común durante o franquismo. Por que? Porque isto supón que os veciños reuníronse previamente, tomaron acordos previos, e esas reunións, a liberdade de asociación, nun réxime como franquista, pois non estaba permitido. Entón, imaginade o que podía levar a cabo, o que podía levar a pensar ao réxime que estas instancias, a poboación estivese organizada, a poboación se atrevese a asinar unha carta de maneira común, e outra cousa adicional do que dicía antes Andrea, estas instancias por primeira vez van a estar firmadas por mulleres. Mercurín Ordes, no ano 61, sucedeu algo similar. Cando unha brigada dos obreiros do patrimonio forestal iniciaban os traballos no Monte Inxerio, un grupo de veciños da devandita parroquia, armados con paus, apeiros de labranza e pedras, dixeron aos obreiros que marchasen polas boas, ou no seu defecto o farían polas malas, e así foi. Ao non atender aos seus reclamos e peticións, as mulleres comenzaron a lanzarlles pedras, golpealos, resultando lesionado o vixiante.